A subdelegada do Goberno reuniuse na Coruña con novo inspector xefe da Unidade de Policía Autonómica da Coruña, Alejandro Maceiras. A subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, recibiu esta maña o novo inspector xefe de Unidade de Policía Autonómica da Coruña, Alejandro Maceiras Bastida. Na reunión que tivo lugar na sede da subdelegación tamén estivo presente o comisario xefe de Policía Autonómica, Jorge Rubal. Rivas brindou a súa máxima colaboración ao novo inspector xefe no desempeño do seu labor na provincia e destacou a súa dilatada experiencia profesional. Durante a súa carreira, Maceiras foi acreedor de 57 reconhecimentos profesionais por parte da Dirección Xeral da Policía, sendo condecorado coa cruz ao mérito policial con distintivo branco e a medalla de reconhecimento profesional ao cumprimento dos seus 20 anos de carreira policial.